O BNG denuncia que os orzamentos da Xunta para 2026 volven a deixar atrás a comarca do Barbanza cunha inversión mínima que ignora as súas principais necesidades. Propoñen 38,4 millóns de euros en emendas para impulsar a economía local, mellorar a sanidade e os servizos sociais e recuperar as rías. O BNG vén de presentar as súas propostas para os orzamentos da Xunta de Galicia para 2026, destacando que, unha vez máis, a comarca do Barbanza queda atrás no reparto de recursos. O Grupo Nacionalista sinala que, a pesar de ser unha das zonas máis dinámicas da comunidade, os investimentos para o Barbanza son mínimos, cunha parte significativa das súas demandas sen atender. Dende o BNG da comarca do Barbanza, o primeiro que nos preguntamos é onde están os impostos de máis de 66.000 barbanzáns, de máis de 66.000 persoas que vivimos nesta comarca, que non se reflicten nos investimentos que nos debera devolver a Xunta de Galiza. Non existe atención unha vez máis ás necesidades da comarca. Hai demandas que son históricas da propia cidadanía, hai demandas que levan moito tempo reclamándose na rúa nos 4 concellos e hai demandas que se levan feito tamén a través do Parlamento, a través do BNG no Parlamento, dende hai anos que siguen sin atender, siguen sin respostar. Con isto, as medidas propostas polo BNG buscan contribuir a fortalecer o dinamismo do Barbanza. Resúmense en emendas dun total de 38,4 millóns de euros, entre as que se inclúen 3 millóns de euros para o desenvolvemento do chan industrial da Pobra e Ribeira e un importante investimento de 12 millóns para a mellora do saneamento en Boiro, clave para recuperar a produtividade das rías. E non hai, analizando estes orzamentos, non hai ningunha reversión para que a economía desta comarca siga medrando. Quero lembrar aquí que a comarca do Barbanza sigue sendo, despois das comarcas das cidades, unha das comarcas máis dinámica económica e socialmente, e tampouco hai reversión precisamente para as demandas sociais que levan, como digo, en moitos casos, moitos anos prometendo e nunca cumpliron, tampouco as cumpren nestes orzamentos. E nós enmendamos precisamente estes orzamentos da Xunta con un paquete de enmendas que suman máis de 38 millóns de euros, 38,4 millóns de euros en enmendas a estes orzamentos, reflexando e plasmando nesas enmendas, en cada unha delas, precisamente as demandas da cidadanía desta comarca e as demandas para que a comarca poda seguir medrando. Entre outras medidas, o BNG tamén propón un plan de mellora nas comunicacións da comarca, como a humanización da estrada AC305 e un estudo para a conexión ferroviaria no Barbanza. Ademais, destácanse tamén as propostas para mellorar a sanidade, coa dotación de máis persoal para os centros de saúde e a ampliación da área de hospitalización do Hospital do Barbanza. 28,4 millóns de euros que entendemos que para 4 concellos, que conforman a comarca do Barbanza e que, como digo, son económicamente, aínda a día de hoxe, moi potentes, entendemos que non, ni siquiera cubren, estes 34,4 millóns de euros, ni siquiera cubren todas as necesidades que temos na comarca, pero sería, dende logo, un bon comenzo e que a Xunta empezase a amosar vontade política de querer seguir avanzando económica e socialmente nesta comarca. O BNG pide á Xunta de Galicia que atenda as súas emendas e demostre a súa vontade política para mellorar a calidade de vida na comarca. A clave, segundo o BNG, é que as promesas se transformen en feitos e investimentos reais para o Barbanza.